quais é que são as causas que vocês, sendo espanhóis, o que é que vos faz vir correr a Portugal? As causas son evidentes. O problema que temos os galegos é que en Galicia non hai ningún circuito. Ningún circuito que cumpla os requisitos mínimos de seguridade para poder celebrar unha prova desta categoría. Entón, hai circuitos pequenos para cars, para supermotars, para scooters, pero non para moto grande. Entón, gracias a que hai unha especie de convenio, hai moi boa amistade entre a Federación Nacional Portuguesa e a Federación Galega. A Federación Nacional Portuguesa de Motoclubs Portugueses tamén, cando organizan as probas do Nacional Portugués, organizan a nosa prova. Vocês son benvindos aquí, son acarinhados. Como é que vocês se sentem no meio neste caso, campeonato portugués, onde vocês son incluídos? Sí, non, eso é evidente. O sea, a verdade é que nós estamos moi contentos, de compartir con os portugueses estas carreiras, porque son, bueno, eles portanse con nós maravillosamente, sempre hai unha boa organización, eles nos axudan en todo, e basicamente, gracias a que Portugal, a Federación Nacional Portuguesa e os motoclubs portugueses nos axudan, celebrase o Campeonato Galego de Velocidade, porque se non fose por eles, realmente non poderíamos celebrarlo. Teríamos que ir, como facía Faianos, aos circuitos españóis, que nos quedan máis longe. Teríamos que ir a Madrid, ao Jarama, teríamos que ir a mellor a Xerez, ou incluso a Almería ou a Granada. Pero esa a distancia, en quilómetros, é moito máis longa. Entón, os costes para os pilotos, nun tempo de crisis como estamos, sería moi elevado e non poderían participar. Entón, gracias a que Portugal organiza, tanto no Vasco Samieiro, aquí en Braga, como no Estoril, e no Portimao, as corridas, os galegos poden presentarse nelas porque a distancia é menor e os costes son menores. Básicamente, agradecer, lógicamente, a Federación Nacional Portuguesa, a colaboración con a Federación Galega e agradecer a todos os comisarios e a todos os técnicos deportivos que se porten tamén con todos os pilotos galegos.